Esta primeira vitrina leva por título O Peirao ata 1900 e precisamente está orientada a aproximarnos á paisaxe desaparecida desta zona extramuros de Betanzos e tamén ao seu caserío tamén xa desaparecido no século XX, así como tamén a Ponte Nova. Para iso fixemos unha escolla de documentos moi interesantes. O primeiro deles é a primeira historia de Betanzos de Berín y Seijas de 1812, onde dá conta das embarcacións que circulaban por esta zona e que demostran o tránsito comercial tamén desaparecido do Peirao. O segundo documento é unha historia de Betanzos de Manuel Martínez Santiso, publicada en 1892, na que dá conta dunha intervención que se fixo no século XVIII na Ponte Nova. Unha intervención que realmente se fixo sobre a anterior reforma de principios do século XVII, a cal así mesmo se fixera sobre a ponte original de orixe medieval. Esa intervención, polo tanto, foi a que derivou na imaxe que coñecemos hoxe en día a través das fotografías do século XX ata que se demoleu a ponte en 1971. E os outros documentos pois son unha selección de varios autores nos que se pode ver a paisaxe desaparecida do estuario bañando as casas do Peirao coa area e a Ponte Nova, tamén algunha foto detalle de alguna das casas cos soportais adintelados de lousa, os típicos balcóns de madeira e algunha incluso con galería tamén, xa esas realizadas a finais do século XIX.